Hoxe tamén é un día de abandono, en este caso no mundo do deporte. Manuel Sanmartín, vicepresidente do Clube Deportivo Estradense e responsable da sección de fútbol sala, falaba este mediodía alto e claro en relación ás bases das axudas deportivas convocadas dende o Concello e anunciaba o seu abandono da directiva do Clube Deportivo Estradense e como encargado da sección de fútbol sala. As bases pois hai que esperar para velas concienciadamente, pero eu sinceramente que che digo a verdade que me importan ben pouco como estén confeccionadas ou como non estén confeccionadas. Desto estou moi cansado e como ben me dixeron nunha ocasión, eu creo que é o momento de dedicarse a outra cousa e deixar esta historia, porque está claro que non nos leva a ninguna parte. O único que nos leva é a ter disgustos e a envenenarte. E como xa te dixen antes, eu non teño tempo de perder o tempo e así o vou facer e así non, e desde logo non o vou a perder, e menos con esta serie de iluminados, non? Xoan Carlos actúa como concelleiro de deportes, non? Ainda que realmente quen parece que é a concelleira de deportes é doña Raquel López, non? Que me consta que é unha persona que tamén fixo deporte toda a súa vida, non? Bueno, igual que Xoan Carlos, pero bueno, non nos podemos extrañar estas cousas porque realmente temos exactamente o que nos merecemos, que non lle podemos dar máis importancia a isto. Eu, de feito, vai ser a última vez que fale destos señores, non teño pensado volver a falar máis deles e voume a quitar do medio porque, como ben decía antes, isto a min o único que fai é avinagrarme e perxudicarme, especialmente a nivel da miña cabeza, porque penso demasiado no deporte, estou demasiado involucrado e eles evidentemente, bueno, pois eu supoño que o deporte que practicaron, bueno, voume calar e non vou a falar máis. Entonces, desde hoxe, eu digo que é a última vez que vou a falar destas personas e a partir de agora xa Antonio Iglesias se encargue de ir a asistir a esas reunións coa concelleira de deportes Raquel López e bueno, dixen concelleira de deportes Raquel López, non? Bueno, sí, efectivamente que máis ou menos ela fai de concelleira de deportes e Xoan Carlos Castro, non? E que volvo a repetir que é un gran rapaz, pero bueno, o tema do deporte, bueno, pues eu creo que se lle queda un pouquiño grande. Finalmente, Sanmartín tamén, en declaracións exclusivas a Estrada Televisión, entraba no tema polémico dos últimos días, como son as bases de recente creación para subvencionar a equipos estradenses. Sanmartín entende que perxudican claramente o estradense e moi especialmente o equipo de fútbol sala. Bueno, a mí me parece razonable, non? De que os equipos da Astral teñen que ter xente da Astral, non? Tampouco sei moi ben como son o resto dos puntos desas bases, non? Pero bueno, eran unhas bases que todos esperábamos, ou por menos algúns puntos das bases, non? Porque, bueno, pois isto que está claro é que ou eu entendo, personalmente, non? Xa non falo a nivel de club, que está claro que isto é unha persecución non ao Club Deportivo Estradense e en concreto e para especificar máis, pois o fútbol sala, non? Da Estrada. Bueno, isto podríamos decir é obra do concelleiro de deportes? Non, eu entendo que non, non? Ao fin o concelleiro de deportes, bueno, pois está aí e bueno, está aí, non? Pero, e non quero profundizar máis, non? Porque ademais é unha guerra que levamos sostendo demasiado tempo e a min xa non me apetece vamos, non tengo tempo de perder o tempo, non? Con estas historias realmente. Algún iluminado, non? Ou uns cuantos iluminados, eu supoño evidentemente que como se fan, ou sei, non? Como se fan este tipo de bases, non? Bueno, estes son 4 ou 5 iluminados que na súa vida practicaron ningún tipo de deporte e que, bueno, pois se creen que agora non sei se entenden ou pretenden entender, pero bueno, tampouco nos preocupa moito porque, mira, nós ao fin e ao cabo vamos a acabar a temporada, mira, o equipo femenino
da Liga Local de Santiago líder na primeira división, o equipo femenino provincial segundo clasificado, opcións de ascender a autonómica, o equipo masculino de fútbol sala de categoría nacional primeiro posto. En canto ao fútbol sala, bueno, pois eu como encargado desa sección, pois pouco teño que decir, os resultados deportivos están aí, bueno, non sei que non creo que non haxe nada que obxectar, non?